Ao redor de 30.000 persoas contabilizáronse o ano pasado na Festa da Auga de Vilagarcía. Este 2025 a cita cae en sábado e agárdase que a afluencia sexa aínda maior. Por iso, o deseño do dispositivo de seguridade centrou a reunión que hoxe celebrou a Xunta Local de Seguridade. A conclusión fundamental é que nos atopamos nun concello extremadamente seguro dentro, en termos estadísticos, dentro dunha provincia segura, nunha comunidade autónoma segura, nun país seguro no contexto mundial. En termos de datos, se collemos o primeiro semestre do ano 25 en comparación co primeiro semestre do ano 24, a disminución do total de delitos foi dun 7,07%. Pasouse de 843 a 789. Unha das novidades é que por primeira vez Vilagarcía contará durante a Festa da Auga cunha unidade móvil de vixilancia dotada con 10 cámaras que axudará a manter controlado o centro da vila. Gravaránse as zonas de especial concorrencia como Castro, Avenida da Mariña ou a Baldosa. As cámaras estarán acendidas dende o venres 15 de agosto a 7 da tarde ata o sábado 16 á mesma hora. Precisamente como vai ser unha noite longa, este ano por primeira vez vamos a dispor de cámaras de vixiancia para contribuir e garantir a seguridade cidadana, para facilitar tamén o traballo das forzas e corpos de seguridade do Estado, ubicadas en centros, en sitios onde se aglomera moitísima xente, todos sabemos, Castro, Avenida Marina, Baldosa e demais, e, agardamos, como sempre, e atendendo aos bons resultados sobre o traballo, neste caso, dos corpos e forzas de seguridade do Estado, que teñamos unhas festas felices e, sobre todo, tranquilas e seguras. Ademais, mantéñense as medidas de seguridade habituais, reforzo de patrullas con máis presenza policial nas rúas e controis de tráfico nas saídas da cidade, punto lila para a prevención das agresións sexuais na Praza da Segunda República e un punto medicalizado na Praza da Peixería. No que respecta ao servicio de emerxencias, como sempre, na Praza da Peixería vaise instalar un punto de primeira atención sanitaria, cunha ambulancia de soporte vital avanzado, polo tanto, vai haber un médico na Praza da Peixería que contribuirá a reforzar, neste caso, as atencións dos Sergas e tamén fará unha pequena triaxe para evitar tamén a asistencia masiva, neste caso, aos centros de tanto ao PAC de San Roque como ao Hospital de Sanés. A maiores, Losada apuntou que, de ser necesario, desprazaranse á cidade axentes da Unidade de Prevención e Reacción de Vigo, tanto para San Roque como para o Atlantic Fest e o Revenidas.